Non, bueno, todos non, porque temos a sanción de Garri, non? Pola expulsión en Laredo, así que, bueno, pois salvo Garri, o resto están disponibles para o partido do sábado. É un futbolista que, bueno, por algunha molestia non pudera entrar en xornadas anteriores, que creo que estaba completando un moi bo partido en Santander, non? E que, bueno, é un futbolista que para nós, polas súas condicións, sobre todo en partidos como pode ser este, como local, na casa, non? É un home con bo desequilibrio, bueno, é un futbolista importante a nivel ofensivo, pero que tamén temos, bueno, pues outras alternativas para solucionar esta baixa que non podemos facer absolutamente nada, non? É dicir, non é que teña molestias, non é que teñas algunha duda con él, sino que é unha sanción, hai que acatala e xa traballamos toda a semana pois sabendo que non está, non? Bueno, a ver, Agulló todos sabemos que para nós é un futbolista moi importante, non? Por ese peso específico que ten dentro do plantel, dentro do xogo do equipo, non? A súa solvencia como defensa, un home, bueno, unha capacidade moi importante tamén de liderazgo, digamos, no que é o xogo do equipo. Bueno, creo que todos estamos contentos de velo xa traballando co grupo, non? Partes de sesión xa completando co grupo, bueno, vai acelerando o proceso, nós non nos vamos a precipitar nada con él para que cando volva, que este, sobre todo él, seguro, non? E coa confianza suficiente para, bueno, competir e axudar ao grupo, porque é un futbolista que, bueno, todos pensamos que nos vai a vir moi ben, non? Fumar sempre axuda, non? E se é fora de casa, pois todavía máis. Pero é certo que foi un punto agridulce, non? Un sabor bo, porque foi no último suspiro do partido, estando en inferioridade e perdendo, pero cando enfrías un pouco e analizas o partido, creo que foi premio suficiente para o que fixemos, non? Entón, bueno, tes aí un pouco ese sinsabor na boca, pero tamén valorando que é un punto máis e que hai que facelo bo ganando na casa. Eu creo que o plantel está facendo cousas moi boas, pero que os erros nos están penalizando tamén moitísimo, non? Entón, bueno, estamos aí en esa especie de espera en a mellora, creo que a nivel defensivo, porque ofensivamente somos capaces de xerar moitas ocasións, somos capaces de xerar xogo, bueno, temos que corregir eses erros a nivel defensivo, bueno, entón estamos todos aí un pouco ocupados, non? Máis que preocupados, ocupados en solucionar ese aspecto do equipo, bueno, e que a confianza no que estamos facendo, bueno, porque creo que así teñen que chegar resultados positivos. Si, home, eu son dos que penso que cando faz as cousas ben, ao final ten que chegar o premio, ten que chegar o cambio de dinámica, non? Pero tamén faz cousas ben, pero estás facendo algunhas que non están ben, non? Por eso non sale de todo o resultado que ti queres, así que vamos a facelas ben e corrixir o malo. Eu creo que por aí vamos a mellorar seguro. Bueno, temos enfrente un rival, un típico filial, moi talentoso, de moita calidade, que cando xoga ben pois é capaz de desequilibrar con facilidade, bueno, con futbolistas de bo un contra un, de bo pé, bueno, un equipo ben adestrado, que sabemos que, pois eso, como son os filiais, non? Que, bueno, igual non teñen toda a regularidade que teñen outros equipos, pero que sabemos que é un rival que pode facer daño a calquera, non? Bueno, espero un partido no que nos sepamos ler, bueno, e manexar o ritmo do encontro, que sepamos ben a quen temos enfrente, como xogarlles, como competir, que non estén cómodos e non ser capaces de impoñernos. Ao ser un equipo, repito, filial, novo, hai varios futbolistas, non, que podía destacar, pero creo que en este caso é importante destacar un pouco o espírito colectivo que teñen, non? De xogo asociativo, de desbordar con moi bo un contra un, con velocidade, bueno, un equipo que é capaz de facerte daño, pois, se tes unha pérdida no teu propio campo, ou que é capaz de facerche daño pois en xogo combinativo. Bueno, un rival, creo que de moito talento, de moi bo nivel, bueno, co que nos vai a exixir a nós un alto rendimento o sábado para gañar, non? Temos que saber impoñer o noso ritmo, non? É dicir, ser un equipo sin balón, nós temos que ser moi solidarios, ser un equipo que presione ben, que non deixe xogar cómodo a
ao rival e con balón pois ser capaz de darlle bo ritmo, de leválos ao seu campo, non? Para poder atacarlles, que probablemente é onde menos a gusto estén, sobre todo moitísima concentración a nivel defensivo, non? Para non encaixar, que creo que esa seguridade defensiva a nos vai a vir moi ben. Isto a mí me fai moita gracia porque se non conocemos os equipos os que estamos implicados na Liga, non? Cando vai a empezar, cando sale a configuración do grupo, é moi sinxelo falar de que se hai máis ou menos nivel aquí o aló, non? Que a veces, porque o comparas con Madrid, parece que pode ser así, pero o que estamos vendo é que os equipos cántabros, polo menos en este inicio de Liga, pues son moi competitivos, están ganando partidos, están ben clasificados, así que, bueno, as teorías son unha cousa, pero a realidade despois é a competición é outra, non? Todos os equipos de calquera liga queren ser fortes na súa casa, nós tamén, é certo que empezamos con unha vitoria e 2 derrotas, non? E que, bueno, podía non aparecer eso no noso guión de inicio de tempada, pero as ligas son así, non sabes nunca onde vas a ter a sorpresa, vamos a decir así, o teu talón de Aquiles, ou onde vas a empezar floxeando. Bueno, eu creo que é un momento bo para cambiar o ritmo deste inicio, non? Xogar outra vez como local, vir de puntuar fora, buscar 3 puntos, avanzar en confianza e avanzar na clasificación. Creo que non pode faltar esa ambición, non? Esas ganas que o equipo demostra todos os días, eso non pode faltar, pois creo que a partir desas gañas que todos temos de cambiar este signo de resultados que temos, bueno, pois a partir do que estamos facendo ben, seguir apoiándonos en eso e ser fortes en eso e mellorar no aspecto defensivo, que eu creo que ahora mismo é un pouco, bueno, o tema que máis nos está ocupando na cabeza, non? Pero non ten que faltar a ambición, non ten que faltar a personalidade, temos que ter a ilusión de saber que cando facemos as cousas ben, bueno, somos un equipo moi complicado e que vamos a ser un equipo que gañe partidos. Escoito moito eso do ano pasado e das comparacións e tal, non lle dou moito valor, non? Está claro que empezando regular, como empezamos o ano pasado, podía agarrarme, sí, pero mira como terminamos, non ten nada que ver, non? Esa experiencia sí que te sirve para saber que as ligas son moi largas e que temos moito tempo por diante, pero tamén é certo que todos queremos empezar canto antes a gañar, encontrarnos con esa sensación de que o que facemos nos vale para ganar partidos, non? Bueno, máis alá de comparar un ano con outro, creo que esa é a clave do equipo, non? Necesitamos todos, non? Outro día vivimos un partido donde a afición apretaba moitísimo, presionou moitísimo non só o árbitro, creo que a nós, a noso banquillo, a todo o mundo. Bueno, eu creo que é unha parte do fútbol bonita, sempre que sexa con respeto e con educación, e creo que, bueno, nós aí demostramos que, bueno, a xente tamén nos apoiou moi forte o día da Copa co Zamora, creo que outro día tamén aquí co Valladolid B, bueno, esperamos un pouco o mesmo, non? Que estén con nós, que vamos a ser capaces de brindarlles unha vitoria, ou queremos brindarlles unha vitoria, e que por esforzo e por intención e tal non vai a quedar seguro.